Suplida por Manolo. Sí, xa no partido de ida na... Aí está o lanzamento de Germán. Sacou Queco. Olha o balón rexeitado, centro de Fernando. Queco, gol. Non, hai falta. A falta que asubía o colexiado. A falta asubiada polo colexiado. Os berros dende a bancada e as protestas dos xogadores do Alacante. Pero Queco Piña está tirado no chan e o árbitro non o duvidou ningún segundo. Aí temos a repetición. O balón metido a área. Bueno, Manolo, creo que non ofrece dúbidas a falta de Pelegrín. Sí, falta clarísima. Tocaba Carril, la pelota de Calderón. Oye as costas de Repi. Vai a aparecer José, o centro de José. ¡Queco! Segunda gran intervención de Queco Piña. Entrando José pola banda esquerda. Fantástica intervención do porteiro do Racing. O envío de Tito, despexou Medina. Outra vez mete a pelota na área o Alacante, despexa Keita. Controla co peito José. A pelota morta, non hai fora de xogo. Si hai fora de xogo. Si hai fora de xogo. Esta acción invalidada. Bueno, segundo gol que le anulan o Alacante. O primeiro estivo ben anulado. Imos ver este segundo. Aí está o momento do disparo, efectivamente. Tamén moi clara a posición antirregulamentaria. Sí, bastante clara. Bueno, como está o partido? A posición... Cuidado ahora. Ollo que vai a haber falta fora da área. Pedía penalti José e o árbitro indica que a falta é fora da área. Bueno, decías, Manolo, que ben anulado o gol. E ollo esta acción de Repi. Bueno, por moi pouco, non sei por que estivo atento Repi. Vai sair Ricardo Cabas, está Jonathan Martín, Jonathan Carril tirado na área do Alacante. Ollo a Capi que controla, chega o gol do Alacante. Chega o gol do Alacante. Isto é o que non queríamos no minuto 31. A calidade de Capi que bateu a Queco Piña. E con Jonathan Carril todo isto tirado no campo do Alacante. Bueno, Manolo, 1-0. Difícil se le pon o Racing. Previsible. O que ten que seguir facendo o Racing e intentar marcar nocio ben, porque non lle pasa ni unha. Outra vez, que pestinazo. Sí, diante de Manolo. Oye esa prolongación, a chegada de Capi, fora. A oportunidade de xogar na frontal da área con Tito. Caneo de Tito, pode probar o disparo. Apóyase en Borja, olha a chegada de Borja. Fora. Vaya. Está completamente libre de marcarse na posición de rexeite Jonathan Martín. Pois volveu a facer en curto para David Medina. Toca coa cabeza Corredoiro, remate. A pique se estivo de marcar Jonathan Carril. Primeira gran oportunidade do Racing nesta segunda parte. Sí, pero ese é positivo para o Racing, que chegue polo menos arriba, que faga ocasións de gol. E bueno, esta non entrou, pero o importante é que se crean que cando chegan arriba... Aí está o lanzamento de Germán, petou na barreira, o rexeite que non o controlou afortunadamente Borja. Ten que aguantar Repi, o centro de Borja, directamente ás mans de Queco. Eles, Tito, que está metendo a peña, ¿no? O saque de José, o balón cara ao segundo pau, o remate, estaba Germán completamente libre de marcaxe. O remate despois de Borja que marchou fora. Lle deu quebradeiros de cabeza aos xogadores do Alacante no primeiro partido. Ollo a Borja, o disparo de Borja, o ferro. Non está a ter sorte Borja de cara a gol. Vaya caneo que fixo Borja, sacou o remate, a pelota que marchou ao ferro. Outra gran oportunidade po Alacante. Outra grande oportunidade. O saque de José, o balón cara ao segundo pau, o remate, estaba Germán completamente libre de marcaxe. O remate despois de Borja que marchou fora. Vai a ser novamente córner. Pídelle máis intensidade que Queco nas marcaxes os seus compañeiros. Este a repetición como rematou en primeira instancia Germán e despois Borja. Agora despexou Repi, botanse a por todos os homes do Alacante, sacou a pelota Manolo. Pois nese mesmo ángulo de onde rematou José. Vai envío do xogador do Alacante.
que volveu a marchar fora. Outra vez apoiáronse José Capi e forzaron un novo córner. Bueno, a única de defender bueno, está claro que ollo a Capi, o caneo de Capi fora. Bueno, que calidade ten este home. Vaya control orientado que fixo. Quedoulle o balón xusto para rematar e mandou o balón fora. Sí, ahora desde a salida de José está prácticamente nesta banda esquerda e deixando a Pavone na punta, e da igual onde este, como lle manden os balóns, está claro que ten moitísima calidade e encima está facendo un moi bo partido. Colga a pelota na área, saída de Piña, ollo o balón que queda rexeitado na frontal, o remate, Diego Piñeiro, saca Diego Piñeiro. Jugadores do Alacante, incluído Jesús Unanua, no interior da área. Todos os homes do Racing defendendo este saque de córner. O balón cara ao segundo pau, toca Xavi Torres, aí tense que impoñer Queco, ten que haber falta, hai falta. O envío de Tito, despexe o remate de Pavone. Subiuse en riba de Diego Piñeiro.